todos e a todas e benvidos a este canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán. Estamos aquí a piques de comenzar esta Final Four cadete masculina, neste caso, como xa sabedes, a femenina xa tivo lugar fai un par de semanas no pabillón Coirón de Meaño. E bueno, primeira semifinal, Club Cisne, Colegio Los Sauces, Balonmán Culleredo, Despreocúpate.es, estou cos adestradores Pablo Sisto e Fernando Vázquez. Benvidos os dous. E bueno, Fer, comezamos contigo como equipo visitante. Nos partidos da Liga imos comentar un pouquiño, tanto na ida como na volta, resultado favorable para Cisne. Como esperamos este encontro? Bueno, temos un oso importante no día de hoxe en Liga, como ti ben dis, pois a superioridade foi moi manifiesta, especialmente no segundo partido. Quero recordar que apenas houbo 10-15 minutiños do primeiro partido nos que sí fomos capaces de competir, incluso adelantándonos 5-1, pero a partir de aí a superioridade foi moi clara do Cisne, así que vamos a ter que estar totalmente excelsos, perfectos a nivel defensivo, minimizar lógicamente moitísimo as perdas de balón e
despois, bueno, ter moita paciencia no ataque posicional e que exista e haxa moitísimo xogo colectivo para intentar batir tanto a retagarda como a excelente portería do Cisne. Pablo, pola túa parte, bueno, volvemos a comentar que esta Final Four disputas así pola convocatoria, nacional para disputar o campeonato de Mediterráneo e Xoel Lago, pero ademais temos diferentes xogadores, tanto no Culleredo como pode ser Xoán Canedo, como no Cisne, por exemplo, Hugo ou incluso Bruno o Infantil, que foron convocados diferentes CARs dentro do alto rendemento para a tecnificación co nacional. Ao final o partido ten tela. Sí, bueno, lo que comentaba un poco antes Fernando, a pesar de que hayamos ganado los 2 partidos nosotros, eso puede ser un arma de doble filo también. Ellos pueden estar un poco más relajados, insistí en eso toda la semana. Y bueno, al final Culleredo ya tiene una trayectoria muy grande, es un club que trabaja muy bien, todos juegan mucho al mismo estilo y es difícil tener armas para defender ese tipo de juego. Nosotros nos salió un poco bien, pero bueno, la intensidad inicial de ellos es muy fuerte y hay que intentar corregir eso. Tirando un pouco do fío que me dá aquí Pablo do traballo do Club Balonmán Culleredo, Fernando, tamén estades, vamos a aproveitar para mencionar, xogando na casa o sector nacional do Culleredo Remax Riazor da categoría juvenil, e nada, ti vas a estar para arriba para baixo esta fin de semana, así que, bueno, desexarte desde aquí tamén moitísima sorte para ese sector nacional. Moitísimas gracias, esperemos que sí. Hoxe temos tamén outro duro oso, tamén como comentaba anteriormente, bueno, chegadas a estas alturas de campeonatos, tanto en unha Final Four como un sector, lóxicamente vas a encontrar con grandes equipos. Baracaldo demostrou onte unha intensidade, bueno, excelente, e teñen, bueno, unha antropometría, uns niveles de forza superiores a nós. Vamos a ter que traballar tamén moitísimo partido para impoñernos, pero esperamos competir tanto neste escenario como noutro. Pois nada, moitísima sorte no sector, moitísima sorte agora nesta primeira semifinal de Final Four cadete masculina, e nos comezamos semifinal primeira masculina, Club Cisne, Colegio Los Sauces, Culleredo, despreocúpate.es. Comezamos. Moi bons días e benvidos ao pabillón do Gatañal en Cangas, onde se vai a disputar a Final Four de categoría cadete masculina. Comezamos con esta primeira semifinal, onde se enfrontarán o Club Cisne Los Sauces fronte ao Balonmán Culleredo Despreocúpate.es. Damos unha calurosa benvida ao primeiro dos equipos, o Balonmán Culleredo Despreocúpate.es. Turno agora para recibir o equipo que actuará como locatario, o Club Cisne Los Sauces. E recibimos tamén cunha calurosa aplauso ao colectivo arbitral que se encargará do partido de hoxe.
Xa con todos os protagonistas na pista, damos paso á presentación e imos comenzar co equipo visitante, o Balomán Culleredo Despreocúpate.es, formando co seu capitán número 9, Xoán Canedo. Número 1, Hugo García. Número 3, Hugo Bregua. Número 5, Adrián Areiros. Número 13, Jorge Amor. Número 15, Iván Gantes. Número 16, Alexis Martínez. Número 18, Iago Bolaños. Número 21, Jairo Candamio. Número 22, Martín Casal. Número 26, Alejandro Soto. Número 45, Lucas Faraldo. Número 56, Teo Gómez. 57, Hugo Bermúdez. Número 71, Isaac Lorenzo. Número 83, Diego Rodríguez. Equipo adestrado por Fernando Vázquez, auxiliado por Miguel Ángel Barbeira, Mónica Guerreiro e Manuel Bermúdez. Paso agora para o equipo que xogará como locatario. Club Cisne Colegio Los Sauces formará co número 42 o seu capitán, Xoel Lago. Número 1, Hugo Carrera. Número 2, Manuel García. Número 3, Nicolás Otero. Número 10, Adrián González. Con número 11, Gael Fernández. Número 13, Manuel Eirín. 14, Nicolás Montoya. Número 16, Luis Montoya. Número 18, Marco Quintans. Con número 23, Iago Adelaide. Número 25, Carlos Redondo. Con número 26, Guillermo Candeira. Número 31, Sergio Carballo. 55, Bruno Gómez. Con número 99, Ignacio Maceiras. Equipo adestrado por Pablo Sixto, oficial Francisco José Domato e oficial Alberto Domato. Os árbitros encargados do partido de hoxe, Rubén Iglesias e Ainhoa Rodríguez, auxiliados na mesa por Ana Isabel Rodríguez, Ana Belén González, sendo o delegado federativo Alberto Rodríguez. E mentras damos comezo ao protocolo da Federación Galega de Balomán, tan só nos queda desexarlle a maior das sortes a ambos os dous clubes e que todos poidamos disfrutar do balomán co maior dos respetos. Por dentro de todo, nos ampliamos un poco el círculo y va mejor, Perfecto. Bueno chicos, antes de nada, buenos días a todos, nos presentamos, mi nombre es Rubén, estoy con mi compañera Ainhoa y nos ayudan en la mesa hoy Ana y Belén y está Alberto, delegado federativo. Y nada, desearos mucha suerte en el día de hoy, enhorabuena a todos por haber llegado hasta aquí, que ya es un logro en sí mismo. Y nada, deciros que todos podemos equivocarnos, nosotros los primeros, así que en ese caso, pues hablando, sin faltas de respeto y con compañerismo y buena onda, creo que podemos llegar a entendernos y tener un buen partido entre todos. Así que nada, mucha suerte, buen partido y a disfrutar. Si quieren decir algo a los entrenadores ahora.
Por favor, o propietario do vehículo con matrícula 0153. ¿Qué tal? Benvidos de novo a canal de YouTube da Federación Galega do Balonmán. Aí tedes apresionados as alineacións de ambos os dous conxuntos que temos hoxe en Liza. Recordade, categoría cadete masculina nesta Final Four que se disputa aquí en Cangas, no Templo do Gatañal. Primeira semifinal co Club Cisne Colegio Los Sauces e o Balonmán Culleredo. Despreocúpate.es. E hoxe o meu carón teño un habitual das retransmisións do Balonmán Cangas, Pepe Camiña. Que tal, Pepe? Moi bons días, Alberto. Un placer estar aquí nesta gran festa do balonmán, que esta Final Four cadete, nada, agardamos ver un bonito espectáculo para todos. De seguro, como todas estas Final Four que estamos vivindo durante todo este mes, ahora toca o turno a esa categoría masculina. Recordamos que xa está femenina, como decía antes Katy, disputada, que se disputó en Meaño, esta que se tivo que adiar por esa convocatoria de Xoel Lago, xogador do equipo do Club Cisne Colegio Los Sauces, coa chamada da selección española. E agora xa, pois xa lle tocaba o turno, e de seguro que vai a ser un partidazo con dous equipos no que, bueno, o Cisne por nomes é un gran equipo e sobre todo, bueno, o ritmo eléctrico que teñen sempre todos os equipos de Culleredo, que de arriba abaixo esa seña de identidade que teñen de sempre. Sí, por suposto, eu creo que estamos a piques de mirar unha grande semifinal. De feito, esta Liga Cadete caracterízase moito por esa igualdade na parte alta, ¿no? Na que todos os equipos conseguiron collectar victorias entre eles. De seguro que o Cisne, quizáis por clasificación, podería partir como favorito, pero como ti dis, a loita do Culleredo non é negociable, e seguro que miraremos un grandísimo encontro. Pois aí está esa primeira posesión xa para o equipo azul. Se queredes anotar nomes a ter en conta, pois ese que ten o balón xa Xoel. En a parte do equipo vermello, pois irá anotando, como sempre, a Danielo Travieso, como digo eu, Danielo Fedello, a Xoan Canedo, dos rapaces que durante o Cesa tamén dou moitísimo que falar. Aí está Xoel xa dende a liña de 7 metros no primeiro lanzamento, e a primeira parada xa por parte de Hugo García, o porteiro do Culleredo. Bueno, novidade, ¿no? Un erro de lanzamento de Xoel, como ti dice, vai a ser un dos xogadores a seguir nesta Final Four, internacional con España, de seguro que nos vai a ofrecer un grandísimo espectáculo, pero bueno, todos xogamos e a ver que pasa. Xogando aí Manu dende o lateral esquerdo, apoiándose en Luis Montoya aí no extremo, sacando novamente cara fora con Manu, buscando esa opción de primeiro de un contra un. Anticipouse moi ben aí no impar, ben o Culle, o golazo a contra de Adrián Areiros. Bueno, vemos que sí, que Culleredo vai a loitar dentro do primeiro minuto, mentras vemos o gol de Xoel Lago, pero que xa vos digo que seguro que vai ser apasionante, porque xa nestes primeiros minutos se advirte a intensidade que se vai a ver. Atacando o equipo de Fernando Vázquez, o equipo de Culleredo. Esa primeira línea con Xoan, con Adrián, con Lucas Faraldo. Iniciando, buscando aí a liña de 6 metros, conectando maravillosamente con Diego na liña de pivote, conseguindo un novo gol. Moi boa xogada tamén de Culleredo, quizáis nesta primeira defensa faltoulle asustar un pouco o Cisne, pero vamos a ver nomes tamén, como ti dis, como Xoan Canedo, que temos moitas ganas de miralo aí no lateral dereito, pero por suposto no extremo dereito tamén, que é un xogador diferencial nesta categoría. Xoan, que un rapazos que consigue dar o 200%, erro outra vez do Cisne. Son dous erros que poden costar, aí vai Xoan, quería engatillar. Sí, parece que se lle escapou o balón. Sí, dio colecheando que se lle escapou a pelota. Ben Xoel en bote, zafándose de un, de dous, levantándose, conseguindo gol. Parece que carbura aí xa Xoel. Como decíamos, ¿no? Ese pode ser un duelo, ¿no? Dos líderes de ambos equipos, aínda que están moi ben acompasados, pero Xoel e Xoan seguro que son os que máis quererán tirar do carro, ¿no? Por la experiencia igual neste tipo de partidos.
Movendo de novo a primeira liña do Balonmán Culleredo, despreocúpate.es. Balón a esquina, ven Hugo, o balón a madeira, ainda que tocou tamén Hugo Carrera. Sí, celebra Hugo, que ademais é outro dos nomes propios deste partido seguro, non? Un porteiro que xa demostrou coa selección galega que é diferencial e que seguro que está tamén moi motivado para o partido de hoxe. Atacando de novo o equipo azul. Moitos son os nomes que hai que anotar aí. Xoel xa internacional con ese torneo, pero sí que Xoan, por exemplo, tamén foi chamado ás xornadas de tecnificación da Federación Española. Aí ven Xoan, do que falábamos, poñendo turbo, poñendo toque de calidade, levantando a súa parroquia, xa como sempre Xoan. Que calidade a de Xoan, a verdade, xogando ben donde o poñas e sobre todo, como ti dicías, cunha intensidade digna deste campeonato, non? Innegociable a intensidade de Xoan, ven novamente Xoan na contra e outro gol de Xoan Canedo. Sí, señor, levantando a súa parroquia, como ti dis, 2 goles seguidos que lle dan aí unha pequena ventaxe que seguro que lles dá tamén moita motivación, ¿no?, para esta primeira metade. 2-4, pois 2 xa para o equipo que xoga de vermello. O Balonmán Culleredo, despreocúpate.es, sacando Luis Montoya ahora da liña de 6 metros. Ben Xoel a levantarse, non se atreveu no lanzamento, continuando o balón cara ao lado dereito. E ven a continuidade para o gol de Gael. Bueno, parece que Culleredo está moi acertado en defensa. Que boa transición, tocou Hugo, pero entrou o balón. O que dicía, ¿no?, que está moi acertado, parece, Culleredo en defensa, non está desando accións fáciles, e sin embargo o Cisne quizáis está nestes primeiros minutos pecando un pouco de asustar esas defensas con esos lanzamentos que vemos claros en 6 metros. Sí que é certo que estiva a piques de parar o porteiro do Cisne, Hugo, pero bueno, vemos que o marcador é 3-5 e a ver que sigue pasando. Xoel, balón cara ao lado dereito, veo a penetración, fantástica penetración agora de Carlos. O primeiro gol para Carlos Redondo. Xoan Canedo buscando aí, queriendo conectar novamente aí coa liña de 6 metros, non conseguiu en primeira instancia. Continuación da xogada, din os colexiados que non hai nada. Buquiño enredado agora ese ataque do Balonmán Culleredo. Sí, quizáis apresuraron un pouco para finalizar a xogada, non teñen que ter tanta prisa. E vemos agora como responde o Cisne. E outra vez outro gol de Gael. Sí, moi acertado Gael tamén neste extremo dereito. O que dicíamos, igual está asustando moi ben na zona central, pendentes de Xoel ou Culleredo, pero están atopando salidas polo extremo, neste caso dereito, e se sigue así seguro que van a ter que asustar nesa zona tamén os xogadores de Culleredo. Superados a o minuto 6 deste primeiro acto. Iniciando ataque aí Adrián, sacando a seu compañeiro Hugo Bregua. El solo consigue o gol. Eficacia está tendo Culleredo, moi bon gol tamén, gol tamén, perdón, de Culleredo agora, que non vais a intensidade nestes primeiros minutos e se está notando no resultado. 7 metros que consigue forzar agora Carlos. E vai a ser, pois mira, novamente Xoel, errou anterior, pero vais a atrever. Vai Xoel, o gol de Xoel. Non dubidou agora Xoel. A verdade é que os líderes sempre teñen que tirar do carro, aínda que erren o primeiro, e Xoel o demostrou agora. Aquí unha das cousas, despois seguramente no descanso veremos de mirar esta opción do penalti de Xoel, porque xa teño visto invalidadas varias accións de penalti nestas, porque por exemplo sí que Xoel apóyase nos 2 pés antes de lanzar para coller o impulso, pero hai que ter ollo de... Sí, ollo de águila, ollo de falcón. Hai que fiar moi fino, sí. Moi fino, sí, con estas accións. Para os árbitros tamén unha papeleta, pero bueno, estamos vendo que tamén o colectivo arbitral nestes momentos está ofrecendo un gran nivel, o partido está moi interesante, eles están formando parte dunha maneira activa. Error na recepción de Adrián, correndo ahora o Cisne, o gol a contra de Adrián González. Quizáis pode ser unha das claves, ¿no? Que Cisne se atope cómodo aí atrás, que force erros de Culleredo para salir rápido a contra e poidan aí abrir fenda no marcador, ¿no? Culleredo penso que ten que estar un poquinho máis calmado nesas accións, que queda moito partido e ir pouco a pouco manténdose no marcador. Lucas buscaba en acción, ben defendido por Xoel.
Y solicitándolle Fernando acción sobre o terceiro. Mira, vamos desde aquí. Ben Xoán quere levantarse. Ben, fantástica aí a defensa agora de Carlos Redondo sobre Xoán, evitando ese lanzamento a distancia. Adrián buscando acción de 2 para 2, o cruce. Ahí está el lanzamiento brutal de Adrián. Muy bien, Adrián. Un momento también que parece que Cisne sí que se está volviendo, o sea, que se está asustando en defensa, que una defensa también muy grande, que le puede costar, pero Adrián está demostrando en estos primeros minutos un grandísimo nivel en ese ataque de Culleredo. Atacando de nuevo equipo azul. Iniciando ahí Carlos Redondo. Balón para Manu. Xoel no cruce buscando cara fora. No se atreve en el lanzamiento Luis Montoya. Que ten que salir cara fora. Xoel auxiliando nuevamente. Carlos Redondo. Va Xoel a encarar. No un contra un. Buscando pase o pivote. Pero ahí estaba Xoán Canedo. Para evitar el lanzamiento. Pero no a 7 metros. Por esa defensa interior sobre Adrián. Muy buena conexión ahora de Xoel con Adrián, con su pivote. Mientras vemos ese gol que sigue ahí, sigue o seu ahora, quizás máis claro, ¿no, Alberto? Sí, este ya non tuvo dúbida. E aí temos o cuarto gol xa de Xoel Lago, 2 dende a liña de 7 metros. Mientras vemos que a xente tamén se empeza a animar, ¿no? Eu dende fora, como cando miro estes torneos, a verdade que é unha pasada ver o ambiente que se forma. Oi, que ben xogou, como cortou o pivote, a parada novamente de Hugo Carrera. Levantando Hugo, como ti dis, a parroquia de Cisne, moi importante para Cisne tamén que ele este atinado nestes minutos e sobre todo nesas xogadas de lanzamentos fáciles. Manu con Xoel que ven o cruce, o erro no lanzamento de Xoel. Pero que ben xogadas, é a segunda vez que van con esa opción. Primeiro foi cara ao lado esquerdo, agora cara ao lado dereito neses cruces do central, ben buscado co arrastre do pivote para xenerar ese espacio entre 1 e 2. Sí, ademais un xogador con tanta potencia, si chega cunha vantaxe clara, pode ser diferencial neses últimos metros. Balón a esquina, vais a atrever no lanzamento Hugo Bregua. Parou na Hugo Carrera, pero vai a haber 7 metros por ese contacto de Luis sobre Hugo Bregua. Pois hai outro dos especialistas, sabe Xoán. Liña de 7 metros, sin aderezos, golazo de Xoán Canedo. Que bo gol de Xoán tamén, non se complicou, diante dun porteiro moi grande, pero apostou por un lanzamento rápido e, como podemos mirar, acertou de pleno. 8 iguais, superado xa o minuto 10 deste primeiro acto. O partido respondendo a expectativa de intensidade. Balón de Carlos Redondo, quere buscar aí ao seu compañeiro. A Gael, novamente Xoel buscando cara ao lado esquerdo. Quería buscar polas costas a Manu, pero estaba ben ese impar de Hugo Bregua. Moi boa defensa de Culleredo neste momento. A ver si siguen mantendo. Quería conectar, filtrar aí cara ao penalti, cara ao pivote. Pero Hugo P indica o colexiado. Ese intento de conexión con Adrián. Puño arriba na man esquerda do central do Cisne. Ven Carlos Redondo buscando acción, reviravolta, chocando con Xoán Canedo. A parada é de Hugo García e vai haber balón de novo para o equipo do Cisne. Sí, parece que reclamaba a Culleredo un empurrón, pero bueno, parece que non foi así e volve o ataque para Cisne. Xoel reviravolta, buscaba aí ese 1 contra 1. Ven novamente a defensa do equipo de Culle. A defensa agora de Lucas Faraldo. Sí, moi boa defensa, parece que sufriu só un golpe na cara, pero xa está plenamente recuperado e, bueno, estamos vendo moi boas accións defensivas de Culleredo, seguro que vai a ser a tónica do seu partido. Xoel levantándose e o balón por fora. E opción agora de novo para Culle para poñerse por diante. Ven Xoán Canedo con espacio nun contra un, balón a esquina. Consigue domar o balón Hugo Bregua, que se desdobla. Ven Lucas Faraldo, balón para Adrián. Buscaba esa media colgada para Xoán, en os colexiados que non hai nada. Balón pola lateral para o equipo de Pontevedra. A contra, ven Gael. O erro na vaselina de Gael. Precipitouse un pouco e bueno, un pouco que comentábamos antes, ¿no? Que Culleredo quizáis entra en algunhas xogadas en demasiadas precipitacións e o Cisne vai non aproveitar que cunha transición moi rápida, non? Neste caso foi o erro, pero creo que a igualdade vai a ser a tónica do partido. Estas accións poden, nos minutos finais sobre todo, decantar a balanza para un ou outro lado.
Iniciando el nuevo ataque del equipo de Culleredo. Iniciando, buscando ahí que ven ese desdoble do extremo, pero erro no lanzamento. Hizo selle moi grande aí Hugo Carrera ao xogador de Culleredo. Buscando de novo o Cisnes, acción. Atacando, ven a defensa outra vez do Culle, din os colexiados que lle roubaron o balón. Ven correndo Adrián na contra. O paradón é de Hugo Carrera. Que boa parada, que parada tamén moi importante nestes lanzamentos de contraataque para manter o seu equipo no partido. Estas paradas que suman 2. Sí, non só pola importancia da parada, sino tamén pola motivación que lle trae tanto aos seus compañeros como a él, ¿no? Para darlle confianza nestes intres de partido tan igualados. O erro de pase agora de Lucas sobre Xoán. Indica aí Fernando. Ter que ocupar a calle. En ningún momento se lle ocupou o espacio a Xoán. Sí, sobre todo que xoven con un poquinho de calma, o que parece que lle indica tamén Fernando para evitar esas pérdidas de balón que son xogadas sinxelas para Cisne. Manu, a parada foi de Hugo, pero recolle o rexeite Adrián. E o gole de Adrián agora. Outro xogador a ter moi en conta, Adrián, ¿no? Nesa línea de 6 metros, un xogador tamén con moita envergadura e que conecta moi ben con Soel, por exemplo, e que seguro que vai a traer de cabeza a defensa de Culleredo, aunque gustaríame recalcar que está moi ben en defensa Culleredo, ¿no? Veremos si mantén este nivel todo partido. Xoán nos cruces con Lucas, novamente con Adrián insistindo neses cruces. O erro agora na recepción de Xoán. E a cuarta perda de balón xa para o Culle. Ti falabas aí de Adrián do pivote do Club Cisne. Me parece unha fábrica de pivotes ese club, porque dende Manu Lorenzo Carabaixo. Sí, sin dúbida. De feito, Manu, dende a miña opinión, é un dos pivotes que vai a marcar aí unha época, non sei se no clube, pero no balonmán galego seguro, porque é un xogador moi completo e lle vai a dar moitas alegrías ao Cisne, e máis sabendo a importancia que ten a canteira no Cisne, ¿no? Vai a ser un xogador referencia seguro. Oi, que veña sacou aí agora Adri. A falta en ataque cando quería saírse ao Culle. En redondo a parada vai a ser de Hugo García, o lanzamento de Carlos Redondo, pero vai a haber 7 metros a prol novamente do equipo da capital de Pontevedra. Volve Soel, sigue asumindo esa responsabilidade dos 7 metros. Veremos agora neste duelo. Que non, agora novamente de Soel. Non se pon nervioso, a verdade que non. Xogadores destas características, si se pon nervioso, habería que facerlle transfusión de sangre por un croata deses, ¿eh? Sí, sin dúbida, sin dúbida. Iniciando de novo ataque o equipo do Culle. Sigue agora no centro xogando Teo. Siguen nos flancos tanto Xoán como Lucas, que quen recibe, vai a buscar esa primeira opción de 2-2, balón a esquina, vai a sacar os 7 metros en 2 minutos, sí. Haga él, algo no que insisten sempre os árbitros. Sí, a peligrosidade, non, nese contacto, sobre todo cando o xogador está a piques a realizar o lanzamento. Bueno, parece que foron 7 metros claros. Veremos agora o duelo Hugo-Xoán, que se coñecen bastante das concentracións da selección, e a ver que nos depara este duelo de grandes xogadores. A subida colexiada, Xoán amagando, balón ao longueiro. Sí, quizáis asustou aí un pouco Xoán, foi un bo lanzamento, pero se lle escapou por un pouquiño. Celebra Hugo neste caso e bueno, veremos como sigue o partido. Pode ser a máxima renta agora si Cisne consigue marcar gol. A defensa acaba de cambiar de Culleredo, un pouquiño máis presionante, con Xoán aí nesa punta de lanza, e veremos como se desenvolve. Movéndose, desdoblándose xa Adrián. Manu en bote, recibindo Soel, que ven ese cruce por diante, moi inteligente, conseguindo 7 metros aí Manu García. Sí, que xogada importante, ¿no? Porque estaban cun xogador menos, por iso tamén Culleredo abriu a defensa, e sacar petróleo aí non era nada sinxelo, e aquí están un novo 7 metros para Soel logo. Vai Soel no lanzamento, gol de Soel, duro seco arriba.
E como dicíamos, máxima renta do Cisne. Veremos agora como afronta Culleredo. Tamén están cun xogador máis, teñen que madurar ben esa xogada, pero non perder tempo e intentar que esta fenda non se abra moito máis, ¿no? Para seguir en partido. Teo, balón para Xoan, buscando esa penetración entre 1 y 2. Vaya paradón novamente de Hugo Carrera. Xa é a cuarta parada do porteiro do Club Cisne Colegio Los Sauces. Vaya parada, non só pola importancia, sino tamén pola espectacularidade, ¿no? Hugo é un porteiro moi plástico que a verdade que dá gusto de mirar os seus partidos. Non menos importante outro Hugo, ou de outra portería, Hugo García, tamén se leva 4 paradas. O ano pasado na Final Four disputada en Culleredo foi un auténtico baluarte. Agora a penetración e conseguindo o gol novamente. Sí, é de seguro que seguirá sendo diferencial nestes primeiros minutos, como ti dis, fixo intervencións de mérito. Agora quizáis pola situación na que está Cisne máis cómodo con esos lanzamentos e está costando un poquinho máis, pero vamos, temos Hugos para todo o partido, sin dúbida. Quinta perda de balón do Culle. Non sei se estará entrando urticaria xa Fernando Vázquez con tanta perda de balón, Sí, vemos que ten a tarxeta de tempo morto na man, seguro que vai optar por parar o partido porque xa é unha renta de 4 goles. Xoel, lanzamento de Xoel e que aparte estamos falando dunha superioridade perdendo 0-3. Iso é, estas son as cousas que te poden penalizar cun xogador máis, na que deberías ter máis o control dos minutos. Cisne marcha cunha renta de máis 3. Agora escuitamos a Fernando. Primero, Hugo descansas, entra Isaac, ¿vale? Diego, cambias por Alexis, volvemos a situación de 6-0. Bien, vamos a ver, tenemos 6 pérdidas de balón y 6 errores de lanzamiento, ¿vale? 5 situaciones, 1 contra 0 con el portero y un 7 metros, ¿vale? Entonces, no a los lanzamientos rectos, ya lo hemos repetido varias veces, cruzo los lanzamientos de arriba abajo, lo más importante, ¿vale? En el salto gano primero, no salto hacia el portero y a partir de ahí decido con tranquilidad, ¿de acuerdo? Vale, vamos a retomar todo esto, ¿de acuerdo? Tenemos que volver al tema defensivo, las situaciones de par impar cuando proceda de los segundos, ¿de acuerdo? Vale, y de los terceros más alejados. A partir de ahí, en el ataque, volvemos a las situaciones de juego con los extremos, ¿vale? Las circulaciones de extremo más vueltas. Si trabajamos con la permuta baja, ¿vale? Con pivote entre 1 y 2, acordaros, doy el balón, espero un segundo y después es cuando transformo, ¿vale? Iniciamos en 2 para 2 en esas zonas, ¿de acuerdo? Este tipo de juego, en las situaciones de amplitud a través de cruce, aguantar un poquito más los laterales abiertos y darle continuidad, que lleguen balones rápidamente a los extremos, que no nos enfoquemos solo en zonas centrales, ¿vale? Vamos allá, chicos, va. Seguimos, hostia, estamos ahí, tíos, estamos ahí, va, como al principio, va. 1, 2, 3, Culle. Pois aí buscando solucións Fernando para volver a senda do que o Culle con esas continuidades, con esa velocidade de balón tan característica do equipo de Fernando Vázquez. Sí, pedía a Fernando tamén que estivesen un pouquiño máis metidos nese ataque, porque comentaba el mesmo que hai 6 perdas de balón e 6 fallos de lanzamento claros, que maduraran un pouco esas xogadas. Ahora estamos vendo que vai a optar moito por ese desdoblamento, porque foi unha conexión da primeira línea aí coa segunda que lle resultou moi boa, e vemos a primeira. E a ver que nos deparan estos minutos des últimos finales. Pues outro erro do Culle. Si, non debe estar Fernando moi contento porque 5 segundos despois de esa arenga, ¿no? de evitar as perdas de balón, chega a primeira, pero bueno, ten que seguir en partido, ten que seguir como sigue en defensa o Culleredo para evitar que esta fenda se siga abrindo. Saltou a pista por parte do Cisne, Iago Adelaide. E ben Xoel engatillando, buscando para Carlos Redondo novamente. O que xenera Xoel con esas trayectorias, ese salto, é moi difícil de defender, Sí, un xogador diferencial, ademais o que ti dis, ¿no? Arrastra moitos, xenera moitas superioridades para os compañeiros, que o saben aproveitar tamén perfectamente. Aí vai Gael no lanzamento, a parada de Hugo García. Unha nova parada de Hugo García que falábamos antes dele, e vai a ser seguro que tamén, igual que o seu tocayo, diferencial. Atacando ben Xoan Canedo, buscando cara a esquina, non consigue conectar en condicións co seu compañeiro
no extremo. Quería recibir nuevamente Isaac, pero a ver, nova perda de nuevo para Culle. Y acumulando xa 8 perdas de balón. Sí, penso que ese gol número 9 se lle está atragantando a Culleredo, vai a ser máis importante do que creemos, porque xa son moitos minutos e lle está lastrando moito na elaboración dos seus ataques tamén. Ven aí a defensa agora nas axudas do Culle antes a saída de Xoán Canedo a por Xoel, e vai haber 2 minutos agora para Hugo Bregua. Sí, non hai dúbidas, no? Golpe na cara nese inicio de xogada de Xoel, e veremos agora como se defende cun xogador menos o Culleredo, ¿no? Sabemos que Cisne fixo un +3, a ver que pasa agora con Culleredo. Iniciando Iago Aidaleit, buscando para Redondo, e novamente esas penetracións de Carlos Redondo conseguindo o terceiro gol. Sí, que acertado está aí Carlos Redondo, aproveitando esas zonas de superioridade, e tamén que importante está sendo en defensa nestes momentos, xa que o Cisne conseguiu asustarse atrás. É unha moi boa dupla aí Redondo e Lago, no centro de defensa pontevedresa. Moita altura aí nesa defensa 6-0 do equipo de Club Cisne Colegio Los Sauces, que ven buscando a Tuamiña, escapoulle o balón agora a Teo. Que pouquiño lle faltou aí a Teo, pero que dicíamos, no? Urge ese gol número 9 que se lle está atragantando. A nivel psicolóxico seguro que lles está costando un pouquiño máis generar situacións de perigo no seu ataque de Culleredo. Iniciando de novo o equipo da capital. Manu, balón para... Moi ben agora Culleredo, conseguiu tapar aí esa penetración, mentras vemos un golazo. Golazo, vaya parábola, vaya arco de medio punto, tivo que describir ese balón para poder superar a Hugo Carrera. Xoel, vaya finta de Xoel. Que golazo agora de Xoel. Como se aproveitou aí de esa situación, vaya finta, ¿no? Quedouse completamente solo e non errou nese lanzamento como en outra ocasión. +6 para o equipo de Pontevedra, 15-9. Ben Jairo, balón conectando aí co seu compañeiro na liña de 6 metros, e o gole de Diego. Con fortuna, ou máis ben afinando todo posible para evitar a Hugo Carrera. Sí, que bo gol de Diego, porque asustou moi ben, non é sinxelo ese lanzamento, é máis o pau corto, e como conseguiu bater a un porteiro grande como Hugo. 15-10. De novo atacando o equipo da capital, dándolle minutos de descanso agora a Xoel. Saltou Manuel Eirín a pista nese lateral esquerdo, que é quen recibe, buscando esa acción de 2-2, non lle conseguiron deixar armar o brazo para conectar aí con Adrián. Novo ataque, Manuel Eirín. Y vemos que entra Manuel Eirín con moitas ganas, ¿no? Nese lateral esquerdo. Momentos tamén importantes para darlle descanso a Xoel. E seguro que vamos a mirar a un gran xogador aí nese lateral esquerdo. Que ven a conexión de Redondo con seu compañeiro, con Adrián. Escapouse o balón aí Adrián. A quinta perda agora para o equipo de Pontevedra. Ben Xoán Canedo, balón a esquina. Hugo, golazo de Hugo Bregua. Que bo gol de Hugo Bregua. Que boa xogada tamén de Xoán, xerándolle esa situación cómoda de lanzamento. Como dicimos, ¿no? Con porteiro tan grande, ese lanzamento nunca é sinxelo, e conseguiu Bregua facelo dunha maneira espectacular. 15-11, chove menos para o balón a Culleredo. Iago sacando o balón agora aí para Manuel. Buscaba esa penetración. Vai haber golpe franco a prol do equipo do Club Cisne Colegio Los Sauces. Manuel Eirín con Iago Adelaide. Buscando opción de 2-2. Quiso conectar. Vai haber pés. O balón aos pés de Adrián. Querendo correrse ao equipo de Culle. Jairo, balón a esquina. Chegou fantástico Gael. Que boa man de Gael, porque ademais sería chegar o Culleredo a chegarse no marcador e darlle un impulso aí de moral. E moi boa man de Gael neste caso. Iago levantándose, o golazo de Iago. Que bo gol de Iago tamén. Que lanzamento aí, como armou o brazo, non lle temblou o pulso para batir a Hugo. 16-11, camiño do minuto 25. Este primeiro acto da primeira semifinal da mañán. Recordamos que despois se enfrontarán o Pizzería Barato o Balomán Chapela.
o equipo locatario en busca tamén dese posto para a final de mañán. Recordamos, o premio de gordo pase a un sector nacional no que xa está agardando o balonmán Lalín. Sí, outra semifinal de altura con dous equipos que xogan moi ben a balonmán, que hai tamén moitos nomes propios a ter en conta, e un derbi tamén podemos dicir, ¿no? Como os de fai anos que se disputaron en Asobal entre Chapela e Cangas, neste caso Luceros, pero que seguro que nos van a dar outro grande espectáculo con un ambientazo nas gradas. De seguro, xa hai moita xente que hai agora no Gatañal. Balón a esquina para Hugo Bregua, superando de novo a carrera. Que ha acertado Hugo Brego ahora porque ten moita variedade de lanzamento, está superando bastante ben a Hugo Carrera e está sendo aí un desatasque para o equipo de Culleredo. Salta a pista na línea de 6 metros. E vou decir que me sorprende que se sitúe por aí Bruno, porque sí que adoita xogar sendo infantil no lateral esquerdo. Sí, pero Hugo é un xogador moi polivalente, non? Quizáis vai aproveitar estas accións de salindo dende a línea aos 6 metros. Veremos agora como se desenvolve. Novamente maravillosa esa acción de Carlos Redondo, como a ten marcada, ademais como marca os pasos. Sí, moi traballada por parte de Redondo. E agora que recupera o balón o Cisne, que balón tamén a falta de 4 minutos para poñerse con 18-12, ter un respiro para marcharse ao descanso cunha renta máis cómoda do esperado quizáis, pero bueno, como ti dixecho ao principio, Culleredo é un equipo moi intenso que non vais aos brazos e non te podes despistar en ningún momento. 10 perdas de balón do equipo do Culle. Iago buscando a Liz Montoya, quería anticiparse aí Xoan Canedo, non o conseguiu. Balón que recibe Manuel Eirín, encarando a Xoan Canedo, querendo fintar, vai a haber golpe franco pro equipo azul novamente. Sí, que listo está Xoan aí nesa defensa, porque Eirín é un xogador moi grande, sabe xogar moi ben coa distancia con él para que non se atope cómodo en ningún momento e suple esa falta de centímetros con respecto a Eirín con esa intensidade de pernas. Estamos vendo que a Eirín lle está costando sentirse cómodo nestes primeiros minutos na pista. 7 metros 90 para o Club Cisne Colegio de los Sauces. Vai Gael o primeiro amago, superando por debaixo a Hugo García. Agora sí, non foi quen de atallalo Hugo García como na anterior vez. E bueno, Gael que é outro dos nomes propios desta primeira metade, ¿no? Con goles, con esa recuperación de balón importante e con esa intensidade en defensa. 18-12 volveu esa distancia de 6. Ben Jairo, que ven o pase polas costas para Diego, gol de Diego. Que bo gol agora tamén, que boa xogada finalizada por Diego, como atopou aí como se desmarcou para topar unha situación clara de lanzamento e batir a Hugo Carrera. Defensa 5-1 novamente do equipo de Culleredo. Sigue Iago Adelaide. Aí no equipo no centro. Carlos Redondo con Iago novamente buscando cara fora. Manuel Eirín cambiando de dirección. Que ven axuda defensiva agora de Diego, evitando esa penetración de Manuel Eirín. Bruno poniendo balón en movimento con Iago. Doble pivote no equipo do Cisne. Iago nuevamente buscando acción de un contra un. Va a ir Redondo, balón a esquina para Gael. O golazo nuevamente de Gael. Non lle temblou pulso, ahora sí que Culleredo cerrou esa penetración de Redondo, pero Gael non con espacio é un xogador que ten moito porcentaxe de acerto, como se acaba de demostrar. Pero bueno, está aí ao lado dereito de Cisne dando moitos réditos o seu ataque, ¿no? Tanto con Redondo como con Gael. Vimos camiño do derradeiro minuto. Ben Jairo buscando acción de 2 para 2. Venga, defensa ahora de Bruno sobre Jairo, evitando esa conexión que buscaba xa con Diego, con seu pivote. Jairo novamente buscando 2 para 2. Escapa yo balón a Adrián, pero chegou Xoan Canedo. Jairo, el colegiado que continúe, vai a parar Sí, parece que esvarou, que se deu un golpe aí na cara o esvarar, pero claro, foi unha acción totalmente involuntaria e balón para Culleredo. Neste último minuto da primeira parte, que pode ser ten que as urxencias non de marcar gol Culleredo para non despegarse do partido, pero bueno, tamén vemos unha defensa de moita altura de Cisne que de seguro vai ser complicado superar. Moi intensa a defensa do Club Cisne,
Costou os 5 primeiros minutos entrar, pero en canto colleu potencia e calor, entrou. Ahora que sí que entrou foi o gol de Xoán Canedo. Sí, que potencia de Xoán. Entrou con todo aí. Falábamos 2 centímetros, pero a Xoán iso coa intensidade que ten pouco lle importa, ¿no? Vai forte aí entre un e dous, supo aproveitar moi ben a situación. Pide tempo morto Pablo Sixto, o adestrador do Club Cisne Colegio Los Sauces, para xogar estes pouco máis de 30 segundos que lle quedan a este primeiro acto do partido. Escoitamos a Sixto. Vamos, vale. Volvemos los del inicio para esta jugada, ¿vale? Los que estábamos de calle. Hacemos puño menos, lugar. Hacemos puño menos, voy a intentar jugar aquí para el extremo, no, por este lado. Por este lado. Da igual. Lo hacemos sin salida de pivote, aunque sea. Ya, salga Rico y hacemos por nosotros, por la de atrás. Hacemos puños menos para acabar por el extremo y si no tiene ángulo. 5-1, pues en vez de entrar el pivote que salga por detrás del avanzado, se meta y vuelve ya al extremo. ¿Sí? ¿Vale? Venga. ¡Va, chavales! Pois tirando de pizarra aí Pablo Sixto para esta derradeiro ataque do equipo pontevedrés. Veremos se surte efecto, porque moitas veces eu xa teño mirado esa acción de un equipo que pide tempo morto, xogada de pizarra, de repente o equipo que está defendendo cambia a defensa por completo, solta unha defensa presionante e ao final salta todo polo aire. Sí, de feito isto sería un plus de adrenalina para Culleredo, porque pasarían do 20-14 si conseguiren esa recuperación de balón a un 19-15 que os mantén en partido en todo momento, así que veremos como se desenvolven estos últimos 30 segundos. Esta defensa xa individual sobre Xoel. Marcando xogada Manu dende o centro. Aí casi se anticipa Jairo. Vai a ser balón de novo para o equipo de Pontevedra. Ven Manu non contra un, buscando o pase cara ao seu compañeiro no pivote. Ven a defensa do Culle, evitando esa conexión. Ten que agotar o tempo agora o Cisne para evitar algunha situación fácil que acabamos de mirar. Buscaba Xoel, recibindo o Culle, quere correr, ven Jairo con potencia, balón a línea. E mira, o que non fallara hasta agora Diego Rodríguez, errando diante de Hugo Carrera. Quinta parada de Hugo Carrera, espectacular. Sí, casi acertas de pleno, ¿no? Coa túa predicción. Esa xogada na que se precipitou quizáis con ese pase Xoel, era mellor quizáis acabar os segundos co balón na man ou cun lanzamento dende fora, pero bueno, por sorte para o Cisne está aí a figura, emerxeu a figura de Hugo Carrera, que lle permite manter esa recta de 5 goles. Sí, Hugo, falamos moito de Hugo Carrera pola espectacularidade das paradas, pero 5 paradas leva Hugo Carrera, 5 paradas leva Hugo García, porteiro do Culleredo, tamén mantendo a seu equipo. Neste primeiro acto que foi marcado pois eses primeiros 5 minutos do Culleredo de ímpetu, de forza, dese xogo característico do Culle, que despois conseguiu afinar moi ben a defensa o equipo azul. Sí, toda razón, porque Hugo García está facendo tamén un moi bo partido. O que pasa que o que estamos mirando con Hugo Carrera é que está facendo intervencións quizáis máis chamativas no sentido de momentos claves ou situacións máis claras de lanzamento. Hugo García está tendo quizáis esas paradas porque está máis acertada a defensa, que non lle quito mérito nin moito menos, simplemente que o mellor non son tan espectaculares para o espectador. Parece que lle quitamos mérito, pero todo o contrario, non? Moi bo partido tamén de Hugo, que mantén o seu equipo aí. E bueno, son 5 goles, Alberto, pero creo que non hai nada decidido, nin moitísimo menos neste tipo de partidos. Ni moito menos. Pois co 19-14 tomamos uns momentiños de descanso e voltamos nos sin 3. Ata agora.
Pois voltándose ao noso posto aquí de comentaristas no pabillón do Gatañal, onde xa se vai a poñer o balón en movimento para este segundo acto, onde terá a primeira posesión o Balonmán Culleredo Despreocúpate.es. Sí, vamos a ver cómo se desenvolve esta segunda metade. A renta de Cisne pode parecer cómoda, pero non creo que sea suficiente, así que teñen que seguir traballando ambos equipos para levarse a vitoria. Xoan Canedo buscando esa penetración, vai a sacar os 7 metros a Xoel nese lanzamento. Buena primeira xogada con éxito, vamos a ver se convirte o balón Xoan. Vai Xoan no lanzamento, primeiro amago, tocou Hugo Carrera, pero o gol entrou de Xoan Canedo. Ese gol que sí que sube o marcador, 19-15, 4 de renta. E vamos a ver esa intensidade con este cambio de defensa que vai a facer Culleredo, se lle dá fruto, se consigue meterse aí no partido. Defensa moi presionante por parte do Culleredo. Ben Xoel, balón para Manuel Eirín, balón a esquina. Queríase atrever no lanzamento Ignacio Maceiras, pero aplicaronlle ben aí a grapa. Sí, parece que Fernando Vázquez tivo que ter aí unhas palabriñas porque o equipo saliu moi centrado en defensa. E aí vemos como se poden poñer agora con este erro de lanzamento de Manuel Eirín. Tan só 3 abaixo, a ver como aproveita Culleredo. Ben Xoan en bote, buscando a penetración, o erro na recepción agora de Adrián Areiros. E ven correndo o equipo de Pontevedra, balón a esquina na contra, o gol que consigue Marcos Quintáns. Sí, moi bo gol de Marcos Quintáns, que é un xogador infantil tamén, que vai a ter minutos nesta Final Four, un xogador que destaca na categoría inferior e de seguro que aquí vai a dar moi bo rendemento. Balón de novo para o Culle. Xoan Adrián en Jairo nesa primeira línea. Xoan recibindo. Adrián desdóblase o seu compañeiro Hugo. Vai Jairo buscando unha vaselina de uns colexiados que non hai nada. Nova parada de Hugo Carreras. Esta parada xa para Hugo. Sí, un lanzamento aí moi complicado, pero conseguiu sacalo finalmente, pero aí estaba Hugo para deter o balón. Ben Xoel, collendo carreira, ben defendido por Xoan Canedo, anticipouse maravillosamente Hugo Bermúdez, e agora foi Xoel quen se anticipou, que deulle o balón aí ao equipo azul. Sí, foi moi intenso Xoel, de feito recupera o balón coa cara, que bueno, tamén conta, non? Que ven ese tempo, que ven esa pausa maravillosa de Manuel García para conseguir o gol e zafarse da defensa. Sí, un gol tamén considero que importante porque Culleredo empezou moi forte nesta segunda metade e Cisne ten que manter esa intensidade para non perder a renta agora mesmo de 6 goles. Xoan Canedo buscando opción, balón para Adrián Jairo, aguantando, buscando aí a línea, a Diego, e outra parada de Hugo Carrera a lanzamento de Diego Rodríguez. Foi con todo abaixo aí Hugo. Sí, queixase o pivote de Culleredo dunha acción, Diego, de contacto, pero recuperan o balón e siguen traballando moi duramente por acurtar distancias, ¿no? Vemos que agora Xoan tamén levou un golpe fortuito na cara, pero bueno, sabemos que con Xoan, como le vamos dicindo todo o partido, ¿no? É tan intenso que son habituales, por desgracia, esos golpes. Jairo amagando co pase cara ao pivote cara Diego, erro novamente do Culle. Aí vai Xoel. Brazo de Xoel. Noveno gol xa para Xoel. 12 perdas de balón do Culle que o están condenando, Sin ninguna dúbida. De feito, creo que as verbas de Fernando Vázquez irán por aí, matizar iso que xa fixo na primeiro tempo morto, a ver que lle escoitamos o adestrador. Vale, bien, vamos a ver, hemos hablado del vestuario, ¿vale? El tema de las pérdidas de balón y de los errores ante el portero, ¿no? Eran 12 por un lado y 7 por el otro. Con eso estaríamos por encima del marcador seguramente, como mínimo ahí igualado, ¿vale? De salida hemos hecho 4 errores ya, 4 errores. Pase de Xoan, ¿vale? Las situaciones contra el portero otra vez los lanzamientos rectos. Bien, y la primera parte es generar las situaciones, pero evidentemente si después en 1 contra 0
Pois aí as puntualizacións de Fernando para continuar con plan de partido. Sí, o que le vamos adiantando tamén nesta primeira metade, ¿no? que quizáis está cometendo demasiadas precipitacións en ataque o Culleredo, e como ben dixo Fernando, que estas precipitacións o único que fan é darlle goles fáciles o Cisne e ampliar esa ventaxa, ¿no? A ver si son capaces de asustar, porque creo que Cisne está facendo un moi bo partido tamén, e bueno, a ver que nos deparan esta segunda metade. Adrián Xoan amagando con lanzamento, balón polas costas para o seu compañeiro Hugo Bregua, reviravolta, golazo de Hugo. Qué golazo de Hugo, qué gran nivel está mostrando, qué variedad de lanzamiento, está sorprendiendo a Hugo Carrera. Miramos ya diferentes lanzamientos, todos, creo que si no me equivoco, todos exitosos, así que sí, vaya a estar ahí o extremo dereito, vaya a ser dos jugadores importantes nesta segunda metade para Culleredo, seguro. Xoel xogando dentro do lado dereito, desdoblándose. Manuel Eirín vai a buscar. Manuel buscando lanzamento. Aí a falta en ataque. E balón de novo para Culle. A ver agora do Club Cisne Colegio Los Sauces. Ben Lucas, balón a esquina, vai a buscar o lanzamento. Paradón de Hugo Carrera novamente. Sí, non foi unha mala xogada de Culleredo, pero bueno, o porteiro tamén xoga e vamos a ver agora se non amplía a renta Cisne. E vemos a Xoel Lago. Xoel por fora, sacoulle outra vez a falta en ataque. Xoan inteligente, quere correr de novo Culle. Hugo, balón outra vez para o seu compañeiro Hugo Bermúdez, que agora sí consigue facer bicar o balón coa rede. Moi bo gol de Hugo Bermúdez, pero sobre todo unha asistencia espectacular de Hugo García, ¿no? Moi atento para conseguir un gol fácil, que non amplíe rento a Cisne e intentar meterse en partido. 22-17. 5 nuevamente o equipo de Culleredo, posesión para el equipo de Pontevedra, dedo índice en la mano izquierda de Xoel indicando lo que se vaya a xogar. Adrián en auxilio de Manuel Eirín, Manuel para Xoel, campo aberto para Xoel e o gol de Xoel Lago. Vai a ser moi importante a dirección de xogo de Xoel neste caso, que está aí comandando Cisne, porque cunha defensa aberta como a que está tendo que facer Culleredo, as precipitacións e as pérdidas de balón poden complicarlle moito o partido ao conxunto de Pontevedra. A penetración de Adrián Areiros, consiguiendo un novo gol para o Culle, querendo manterse dentro do partido. Xoel, Manuel Eirín vai a buscar cara fora, 1 contra 1. Manuel, a parada de Hugo. Qué boa parada de Hugo ahora en ese lanzamiento de Manuel Eirín. Vai a ser moi importante con esta defensa aberta, a aportación de Hugo, que está facendo, como dicíamos, un gran partido. E agora, pero con esta defensa quizáis vai a ter máis lanzamentos claros e vais a ter que emplear a fondo. Xoel dentro do centro, vais a anticipar, casi o consigue aí Hugo Bregua. Ben Xoel, balón a esquina, Manuel Eirín non se atreve no lanzamento, novamente recibindo Xoel, hai aviso de pasivo xa por parte dos colexiados nese ataque do equipo de Pontevedra. Manuel Eirín vai a ter que buscar o lanzamento, ven a falta, ven a defensa agora do Culle, está collendo esa temperatura e intensidade, restanlle 2 pases, Diego colexiado neste golpe franco, vai a ser Adrián que empoña o balón en movimento. Preparado para recibir Marco Quintáns, que se desdobla. Vai a ser Xoel, non. 2 pases, ten que buscar a Xoel, buscaba ya aí a falta en ataque novamente Xoan, pero desta vez non foi quen, e o gol foi de Xoel Lago. Un 10º gol correndo aí o Culle, vai a sacar os 7 metros Diego. Moi inteligente, moi rápido aí ahora Diego. Sí, entre Hugo Bermúdez e Diego conseguiron aí sacar réditos desta xogada de contragol, e a ver agora Xoan se convirte en un novo penalti. Xoan, que golazo de Xoan Canedo. Qué calidade, pero tamén que valentía, ¿no? Realizar ese lanzamento neste momento para seguir mantendo en partido o seu equipo. Bueno, tamén creo que está moi acertado nos 7 metros Xoan. Se sigue así, seguro que vai conseguir reducir esa renta de 5 goles neste momento. Manu buscaba ese cruce aí con Carlos Redondo, pero optou por buscar directamente ese 2-2 con Adrián, que é quen pon o balón en movimento. Manu novamente en 1 contra 1 con Xoan Canedo. Paran os colexiados. Vai a haber 2 minutos para Xoan Canedo. Sí, foi moi intenso, pero bueno, o reglamento é claro, ¿no? Si hai un contacto aí na zona da cara, ten que ser exclusión.
Esa segunda exclusión para o equipo do Culle. Un alevo Cisne. Manu, ven o amago de pase. Vai a haber gol, 2 minutos agora. Outro golpe na faciana agora de Diego nese amago de pase fantástico de Manu. Sí, a verdade que esa situación que acaba de xerar o conxunto de Pontevedra, un lanzamento claro, pero o contacto tamén é claro, ¿no? Entón, momentos difíciles para Culleredo, que queda con 4 en pista e obviamente vai a optar por subir a defensa o Cisne para intentar robar balón. Adrián Aneiros, o erra, precipitación de Adrián. Balón para o equipo de Pontevedra, Xoel habilitando, quería buscar a línea de 6 metros e aí quen se anticipou fantásticamente foi Lucas. Sí, moi boa recuperación de Lucas, sobre todo nestes momentos no que o Cisne... Creo que o Cisne ten que pausar un pouco, ten o marcador do seu lado, 2 máis, pero non ten que caer en precipitacións porque este é o claro exemplo, ¿no? Con 2 xogadores menos o Culleredo foi quen de anotar gol. Iniciando ataque de novo o equipo de Pontevedra, balón para Manu polas costas, outro erro, outra precipitación do equipo de Pontevedra. Y atacando de nuevo, ven Lucas Faraldo, balón para esquina, Hugo, otra vez, ¡qué golazo de Hugo Bregua! Vaya 3 últimos goles de Hugo Bregua, como é quen de levar abaixo a Hugo Carrera e deixarlle o balón liftado por enriba, pois igual que fixo Cisne na superioridade que tivo Culle, gol agora sí que consigue Marco Quintanso, que comentaba, con 4 en pista e está sendo un 2-1 a prol do Culle, Sí, paradóxicamente falábamos de que iban a ser momentos complicados para Culleredo, pero conseguiu xa facer 2 goles, se non me equivoco están gañando 2-1 a inferioridade, que ten moito mérito e seguro que lles dá tamén moita motivación para o resto. Oi, que ben se anticipou Jairo, escapouse o balón, que ixábase dun posible agarrón por parte de Ignacio Maceiros, o balón vai ser por equipo de Pontevedra, ven Marco e o gol de Marco novamente. Moi bo gol, 2 goles seguidos moi importantes tamén para calmar un pouco as augas de Dolérez. Bueno, vai recuperando xa efectivos Culleredo e veremos a que o último. Unha doble exclusión que rematou con empate. Creo que os adestradores nos gusta, por lo menos rematalo con empate ou gañado. Sí, é un éxito. E máis con 2 menos, como dicíamos, ¿no? Lucas, lanzamento a parada de Hugo Carrera. Novena parada de Hugo Carrera. Para poñer un pouquiño de calma ao asunto. Sí, penso que é o momento de Cisne de pausar un pouco o ritmo que quere impoñer Culleredo, madurar ben as xogadas, que pase o tempo e sobre todo que teñan éxito esas xogadas máis pausadas. Ben Manu buscando 2-2. Marco Quintans, balón para Xoel, que pediu balón. Vai Xoel cambiando a dirección do balón para Manu, que ven cambiando o ritmo, querendo buscar aí o seu compañeiro Guillerme Candeira, o cual meteu nun problema con ese pase. Sí, que boa defensa de Culleredo, que está levando o Cisno pasivo. Xoel engatillando e conseguindo gol Xoel, 12º gol, correndo Hugo, anticipouse ahora moi ben agora Marco Quintans. Que importante está sendo nestes minutos o xogador infantil, Marco Quintans. Acaba de recuperar un balón moi importante, leva 2 goles tamén cando peor estaba pasando o Cisne, o sea que moita calidade para o extremo infantil do Cisne. Ataque de novo para o equipo da capital de Pontevedra. Carlos Redondo apoyándose aí en Guillermo. Redondo novamente buscando a penetración e conseguindo outro gol, Carlos Redondo. Sí, que Carlos sigue o seu, aproveitando os socos, sendo moi efectivo no seu lanzamento e axudando o seu equipo a manter a renta. Son destes xogadores que sin facer ruido aportan moitísimo, Totalmente, porque está facendo non só un grandísimo partido en ataque, sino tamén está aí en defensa comandando o 6-0 xunto con Xoel, pero tamén con Eirín anteriormente, o sea que está facendo un partido espectacular. Aneiros conectando con Hugo, gol de Hugo Bermúdez. Pues aí quedou colgado do teito Adrián Aneiros, agardando ese espacio para darlle balón a Hugo Bermúdez.
un grandísimo paso, unha grandísima asistencia, contando como ben dis ata o final para deixar completamente desmarcado a Bermúdez. Xoel penetrando a parada de Hugo García. Paradón agora de Hugo García, e a ver en que acaba esta xogada de Lucas. Hoy escapouse o balón a Diego cando estaba preparado para recibir e poñerse diante de Hugo Carrera. Sí, mágoa porque era unha situación moi clara, pero bueno, o balón o teñen eles, van a marcar xogada e xogar rápido que o tempo empeza a premiar xa. Lucas con Adrián, Xoan Canedo, balón para Lucas con espacio, no un contra un, buscando a rosca Lucas, din os colexiados que non hai nada nesa acción. Sí, un pouquiño asustado ese lanzamento, pero bueno. Manu, ven a defensa agora de Lucas sobre Manu. E ven Xoel, que ven o túa miña para o gol de Guillermo Candeira. Que listos tanto Xoel como Guillermo, aproveitando ese desasuste, ese despiste da defensa de Culleredo. Bueno, máis 8, quedan 15 minutos. Pónselle cuesta arriba a Culleredo, un pouco máis sinxelo a Cisne, pero bueno, hai 15 minutos por diante no que poden pasar moitas cousas. Vai se tinguindo un poquinho de azul esta primeira semifinal, que ben, vaya pase novamente de Adrián Areiros. E que boa defensa tamén de Redondo, ¿no? Falábamos del. O erro ahora de Hugo Bregua. Moitísimos erros, moitísimas perdas, Eu creo que algunhas se me colou, pero teño notadas 17 perdas de balón do Balonmán Culleredo. Efectivamente, Alberto, nestes partidos nos que ten que imperar a igualdade, se non estás acertado, cometes tantas perdas de balón, convértense nunha losa que é moi difícil de levantar despois. Chegou aí Xoan a defender a Guillermo antes de que se pudiera xirar para conseguir un novo gol. Atacando de novo. Balón do Cisne, Iago, balón a esquina, escurreuse o balón a Ignacio Maceiras. Ven aí agora a defensa do Culle. Balón de novo para o equipo capitalino. Xoel anticipándose aí Adrián. Conseguiu domar, foise pola lateral. Sí, foi un pouquiño susto aí Adrián, unha mágoa porque era un contraataque claro, pero bueno, pouco puido facer aí porque estaba o balón fora. Ataque de novo. Ben Xoel, quería deixarlle aí o balón franco a Carlos Redondo. Non consiguen domalo, agora está momento de pelota saltarina. E escapouselle a Hugo Bermúdez, que se queixaba dun pequeno agarrón pola camisola. Xoel reviravolta, servindo yo en bandeja Guillermo, e a parada de Hugo García, espectacular. Vaya conexión acabamos de vivir aí, vaya pinta en xiro de Xoel, e como deixo o balón na man directamente do seu compañeiro, bueno, disfrutando moito tamén destes minutos de calidade. Novamente, o asesino silencioso Carlos Redondo, sexto gol para Carlos. Pois sí, sigue o seu Carlos, acertado en ataque, acertado en defensa, un pilar para o Cisne nestes minutos que está xa comenzando a abrir a fenda de maneira significativa. Modificacións no equipo de Fernando. Movimento, buscaba aí Adrián, outra parada para Hugo Carrera. Creo que xa está as facianas dos xogadores do Culle se empezan a delatalos, Sí, quizáis este lanzamento que acaba de realizar non mostra un pouco esa desesperación de que non están saindo as cousas, non está nada madurado, pero bueno, o que ten que facer Culleredo é non perder ya cara ao partido. Sí que é verdade que está complicado, pero hai que loitar ata o final, ¿no? Que é unha das señas de Culleredo. Iago, lanzamento de Iago de lei por fora. Hugo García querendo correr, poñendo o balón en movimento. Ben Lucas, balón por debaixo das pernas da defensa do Cisne. E o gol que consigue Luis Montoya, Alexis Martínez. Moi bo gol de Alexis, tamén moi bo pase de Lucas, ¿no? Como aproveitou aí ese xogo de pernas. Bueno, vámonos a quedar tamén con estas accións, ¿no? Que Culleredo lle sirva para seguir mellorando e asustándose no que queda de partido. Golpe franco a prol do Cisne nesa penetración de Xoel. Vai a poñer o balón en movimento Guillermo novamente. Xoel, un bote zafándose do seu defensor, e a vaselina suave de Xoel para facer bicar o balón na rede.
Venga, penetración de Isaac, o gol de Isaac do Culle. Bueno, parece que se mancou Isaac nesa caída, está pedindo yo cambio a Fernando. Sí, quizáis foi na caída, non? Polo que parece nas imaxes. Sí. Foi un pouco trastabillado e está pedindo cambio. Volve, se non me equivoco, Brego ao campo. E bueno, supoñemos que é un golpe que non é nada, ou seja que se recupere pronto o xogador de Culleredo. Atacando de novo o equipo azul. Carlos Redondo desde o Soel Lago a línea despois desa mixta que están facendo sobre el, recibindo de novo Soel, saindo de dentro. Redondo non encontra un balón para Iago Deleito. O balón a cepa. E o balón é para o Culle, querendo correr Hugo Bermúdez. Balón para Lucas, buscando engatillar, balón ao longueiro e vai a ser balón para Xoel. Sí, mala sorte nun lado e mala sorte no outro, ¿no? Con esos dous lanzamentos ao Pau. Pero como dicimos sempre, os Paus tamén xogan, ou seja que hai que contar con eles sempre. Sí, sen Paus non existen porterías, o de poñer as camisetas para marcar ou as pedras. Aí non habería tanto problema, ¿no? Sí. Ese xogo xa de recreo, como digo outro. Vais a poñer o balón en movimento. Iniciado xa o ataque ao equipo azul. Carlos Redondo agora dentro do centro, Iago no lado dereito. Emanuel Aneiros no lado esquerdo. Iago novamente. Eirín. Escapase o balón aí a Redondo, pero consigue domalo. Vais a quedar o balón agora para o Culle, sí. Iago, Hugo. Balón agora para Lucas dende o lado esquerdo. Agora Iago, que lle consigue roubar a carteira. Ben Xuan anticipándose, forzando ya falta a Iago. E o balón vai a ser por aquí para azul novamente. Sí, Camiñando sacar o minuto 20. Sí, disculpabas agora a Soan, con acción aí para cortar o contraataque de Iago. E bueno, vamos a ver aí a Redondo de novo. El sigue o seu, Sí. Sigue marcando, facendo esas penetracións a esquerda, a dereita, aparte xogador que marca moi ben os tempos, moi ben os pasos e capaz de co corpo simplemente desequilibrar o seu defensor. Sí, se adapta moi ben aos tres postos da primeira liña, iso é importantísimo, ademais nestas categorías. Ben Hugo Bregua, vai a sacar os 7 metros nesa acción. Sempre sacando o petróleo Hugo aí, Vai Xoan, diante del Sergio na portería. Xoan conseguindo gol, Xoan Canedo. Sí, vemos que fai un par de minutos entrou Sergio sustituindo a Hugo aí na portería do Cisne para darlle minutos tamén, un grandísimo porteiro. En todos los sentidos, Sí, efectivamente. Envergadura, altura e calidade, por supuesto. Atacando de nuevo equipo capitalino. Redondo. Manuel Eirín buscando lanzamiento. Balón o Longueiro. Queda o balón ahí. O Culle. Ben Jairo. Iniciando ataque. Un contra un sobre Iago. E o balón o Pau nese liftado de Jairo tamén. Moi boa xogada, moi boa finalización, pero non foi quen de anotar aí Jairo. E bueno, outra bola para o Cisne que non ten ningún tipo de prisa. Estamos a casi a 8 minutos do final. A renta é relativamente cómoda. Redondo para Guillermo. Vai a haber golpe franco. Fantástica agora a defensa de Teo. El balón para el equipo azul nuevamente. Manuel Eirín buscando cruce para Iago. Venga, defensa intensa do equipo de Culle. Redondo en bote diante de la Xoan Canedo. Quería anticiparse aí Jairo, non chegou. Balón para Manuel Eirín. Vai haber falta. De novo a prol do Cisne. Hai aviso de pasivo. Sí, agora o que lle queda a Culleredo, ¿no? Agotar o tempo ao final cunha defensa aberta, propiciar pérdidas e intentar achegarse no marcador, ¿no? Está complicado, pero non difícil.
Manuel Eirín, balón para la esquina para Ignacio Maceiras. Manuel Eirín escapa, se lleva balón. Ben Redondo, vaya a tener que lanzar. Lanza Redondo. Ahora no, balón queda para Hugo García. Quiere correr Oculle. Balón a esquina. Ven Hugo Bermúdez que se escurre balón, pero peta lleva balón Manuel Eirín. Sí, creo que estas recuperaciones que está teniendo Culleredo na segunda metade, forzando esta defensa con esta defensa aberta, quizáis esas pérdidas lle están lastrando tamén nesas situacións, ¿no? Porque non consiguen facer ese gol fácil, como se agora o consigue Xoán Canedo. O gol de Xoán, poniendo 32-26, voltando a diferencia, 6 goles, despois de estar en 8. Quedan 7 minutos, todo é posible no mundo do balonmán, Hemos visto en cada unha das Final Four moito disto, outra parada de Hugo García. Sí, a ver en qué queda este ataque, que vai a ser moi importante para os intereses coruñeses. Jairo, balón para o seu pivote, vai a haber golpe franco. Y saquería, pero estaban dentro tanto Jairo como Alexis poniendo balón en movimiento. Sí, aquí hai que estar moi fino en iso, hai que aproveitar cada segundo de partido, porque ainda que queda unha renta importante. En la defensa de Iago ahí buscando ese balón. Jairo, Alexis arriba. Recuperación clave tamén para o Cisne agora, para seguir respirando un pouco. Manuel Eirín co balón. Botando, recibido por Xoán Canedo. Balón a liña para Guillerme, a parada de Hugo. Pero vai a haber 7 metros. Moi boa xogada de Eirín, de 2 para 2. Aproveitando aí a súa envergadura e deixándolle en bandeja ao seu compañeiro. Vai Iago nos 7 metros. Iago, lanzamento a parada de Hugo. Que boa parada de Hugo. Paradón de Hugo, 12ª parada. Pero quedou aí o rexeite a Marco Quintáns. Vai a iniciar de novo ataque o equipo azul. Iago en bote, buscando lanzamento, outra parada de Hugo García, que quere manter os seus dentro do partido. Restañe 5 minutos e medio. Posesión clave, Alexis, que non consigue recibir, pero aí está Hugo Bregua. Balón para Xoán, vais a atrever. Vai Xoán, golazo de Xoán. Que bo gol de Xoán, parece que intercambiaron as tornas Xoán e Bregua. Pablo Sixto, que vai a poñer un pouco de pausa a este furacán que se está convertendo agora mesmiño o balonmán Culleredo, poñéndose a 5. Vamos a escoitar a Pablo Sixto. ¡Ey! Cabeza, vamos 5 arriba. Cabeza, tranquilidad. Vale, entramos desde el inicio, jugamos lo más lento posible. Si están arriba en ese 3-2-1, hacemos pase y desmarque. Que la colada de anda por detrás va a salir siempre, ¿vale? Como la permuta, sí, vale. Y hay que bajar cagando hostias, por favor. Espera, en vez de Gael, sigues, ¿vale? Y entra Luis, también defendido, pero Luis, hay que bajar rápido y cuidado con las pintas de ahí de Canet, ¿vale? Que suele ir hacia adentro, cerramos, o dejamos para afuera cerrado. Sergio, si entran cerrados por el extremo, ponme arriba, ¿vale? Venga, vamos, intensidad, va. ¡Ataque, Suárez! ¡No pagamos bolas! ¡Ataque largo! ¡Busca un alta! Bueno, dentro do esperado, ¿no? Este tempo morto para calmar un pouco o equipo. Como ti ben dicías, que non se convirta isto nun partido de ida e volta, porque o único que lle compensa isto é o Culleredo, que supoñemos que vai a forzar agora ata o final para reducir o máximo a renta, ¿no? E que esta defensa agora do Culle vai a ser clave total, porque o éxito da defensa pode poñer o partido moi apretado, Xa miramos a Alexis situado como un Miura, agarrándose na línea do centro do campo. A Soel non o van a deixar seguro que respirar. Xoán pegadiño a Manu. Aí está Manu coa pelota zafándose. O gol de Manu. Tocou Hugo, pero o gol de Manu García. Sí, Manu outro xogador, igual que Redondo, que está rendindo un grandísimo nivel e dirixindo o seu equipo, e cun gol moi importante. Ben Xoán, Teo, anticipouse aí Redondo novamente. Balón para Adri na contra, o gol de Adrián. Pois dilapidando calquera opción xa do Culleredo estas dúas accións do Cisne. Sí, totalmente. Outra vez Redondo moi acertado en defensa. Ese máis 7 a pouco máis de 4 minutos que lle vai a costar un mundo a Culleredo, ¿no? Xoán, a parada de Sergio, pero vai a haber 7 metros nesa penetración de Xoán Canedo.
Este da igual ganar de 20, perder de 40, intensidade e innegociable para Xoán Canedo. Lanzamento a parada de Sergio. A primeira parada de Sergio tamén importante porque casi dilapida as opcións de Culleredo. De Redondo Longueiro. Sí, iba a dicir, máis con este gol de Redondo, ¿no? Pero foi o Longueiro. Ven outra vez, balón á esquina e o erro no lanzamento de Luis Montoya. Vamos ahora aos dous irmáns nos extremos do Culle, a Nico e a Luis. Jairo quería buscar ese pase polas costas a Alexis, non hai nada, indican os colexiados. Balón para Redondo, Manu poñendo calma, iniciando esos ataques largos como lle pedía Sixto aos seus xogadores. Sí, pausados, que non cometan precipitacións e a deixar pasar o tempo. Xoel poniendo esa pausa. ¡Ay, qué pase! Pero viña Adrián por dentro, superando ese defensor. Correndo Culle. Adrián con Jairo. Balón a línea. Alexis. Vaya a ver 7 metros nesa acción de Carlos Redondo. Qué boa combinación aí co pivote. Que pase e que desmarque tamén de Alexis. Que importante. Aí Xoán Canedo. O anterior errou uno, agora primeiro amago e outra parada de Sergio. Paradón, a verdade, ¿eh? Como foi con todo aí a ese lanzamento de Xoán. Saban dúas intervencións dos 7 metros de Sergio, que está mantendo o nivel do seu compañeiro. 2 minutos son para Alexis e os 2 minutos tamén para Hugo Bregua. Doble exclusión nesta xogada do Culle. É curioso, ¿no?, que nos atopemos en un partido que un equipo leve dúas dobles exclusións, a verdade. Sí, a anterior foi separada por nada, 15 segundiños, sí. Teño aquí anotada, pero aí temos outra exclusión para Hugo Bregua e a segunda neste caso para él. E a exclusión tamén para Alexis. Sí, vemos aí como Fernando lle pedía un pouquiño de cabeza neses momentos. O partido está visto para sentencia, pero hai que manter sempre a competitividade, ¿no?, ata o final e intentar polo menos reducir esta renta. Momento mopa aquí no pabillón do Gatañal, no Templo de Cangas. Sí, que sabemos como empeza a chegar a xente dos equipos, especialmente vemos aí o color vermello e verde de Chapela para esta segunda semifinal, que tamén será un gran partido. Ben Bruno, buscando lanzamento, Bruno habilitando moi ben aí, escurriuse o balón a Nicolás Montoya, mira, habilitando ese pase a liña, o gol de Adrián. Qué listo Nicolás, parecía aí un balón prácticamente perdido, esa pillería do xogador do Cisne, fixo que fose unha asistencia magnífica. Xoán Canedo, lanzamento que estrela no Pau, correndo de novo Cisne. Adrián na contra e o gol na escuadra de Adrián. Golazo de Adrián, que non vais ao pistón tamén, a pesar de que xa quedan pouco menos de 2 minutos. Sobre todo que tamén hai que ir pensando xa no partido de mañán contra o rival que está ainda por ver. Adrián Aneiros buscando aí esa penetración, no golpe franco pro do Culle. A distancia de 9 goles. Creo que non vou a decir excesiva, pero sí castigadora, para Coculle. Sí, eu creo que sí. Sergio, brutal. Creo que os 9 goles o mellor é un castigo demasiado injusto para Culleredo, pero o que falamos ao longo do partido, si che están condenando esas pérdidas de balón, o Cisne estivo moi fino para aproveitalas. Al final é o que queda, non, nestes últimos minutos, que pode ser incluso de 10 goles si consiguen este tanto Cisne. O sea, fai rato que deixei de notalas, pero xa en 20 perdas de balón que levaba o Culle, son moitísimas. Ao final levantar 20 pérdidas, hai que facer moi boa defensa, Bruno, iniciando ataque. Manu, balón filtrado e o gol novamente de Adrián González. Que asistencia de Manu aí, como ya deixou, que calidade nese pase. Jairo domando balón, recuperando os 2 xogadores excluídos ao Culle. Hugo Bermúdez, Xoán Canedo con Hugo.
Bermúdez nuevamente con Adrián, recibiendo Jairo, va a buscar ese 2-2, quería conectar con Alexis, conectó, vaya a ver, golpe franco, venga defensa de Bruno ahora, Benxoan levantándose, amagando con lanzamiento, penetración de Xoan Canedo, vaya a forzar os 7 metros. Sí, porque Xoan non entende de partidos gañados ou perdidos. El ten intensidade ata o final e agora tamén un sexto para disarlle o balón a Jairo neste último 7 metros. Vai Jairo no lanzamento de 7 metros e outra parada de Sergio, que desde que entrou no campo tan só recibiu un gol, 5 paradas, 2 de penalti. Pois se dicíamos que era un gran porteiro, non só na estatura e na envergadura, acaba de demostrar Sergio que efectivamente un grandísimo porteiro. Sin dúbida, agora nada, vemos como se despiden os xogadores. Penso que o que ti dicías, ¿no? Que foi demasiado castigo para con tantas perdas de balón de Culleredo, pero bueno, estas Final Four sempre son moi intensas e o Cisne non se quiso baixar do carro e seguir ampliando renta, porque penso que tamén é importante para coller sensacións de cara a final de mañán, ¿no? Efectivamente, pois xa temos aí clasificado o Cisne Colegio Los Sauces para esa final, recordamos Nous Intres. Temos a segunda semifinal co Pizzería Barato Luceros e o Balonmán Chapela. Outro partido que vai a ser de seguro moi intenso, con vou a marcar xa os nomes, a portería de Chapela con Óscar, por suposto no ataque do Luceros, tanto Dimi como Xavi son os nomes a seguir. Sí, de feito creo que Chapela ten a pesar de que Luceros é o anfitrión, Chapela ten un grandísimo equipo, tamén moi competitivo, que penso que vai a poñer as cousas moi difíciles o equipo locatario. E bueno, sobre todo que vexamos un grande espectáculo na pista e tamén nas gradas, que cando xogan Cangas ou Luceros este pabellón sempre apreta moito. Sempre vibra, efectivamente. Aí temos, entre mirades máis repeticións, está recibindo o calor da grada ambas as dúas parroquias, tanto o Balonmán Culleredo como o Club Cisne Colegio Los Sauces. Mentras estamos agardando a que a nosa compañeira Katy poida tamén recoller protagonistas para escoitar as impresións de algún dos xogadores que tivemos no 40x20 do Gatañal ata fai pouco. Seguides vendo aí esas repeticións, eses golazos, esa suspensión de Iago, por exemplo, ese pase larguísimo para Hugo Bregua, coa calidade que atesoraba aí Hugo en cada unha dos lanzamentos. Pois nada, Pepe, eu sí que dende aquí douche as gracias por acompañarme hoxe, por atreverte a estar comigo sustituindo a Charlie, que a faceta e a papeleta é complicada. Nada, gracias a vos, un placer e espero que nos miremos pronto. Moitas gracias. Seguro que sí. Pois xa temos a Katy con protagonistas, co asesino silencioso, como nos o bautizamos. Aí a Carlos Redondo con partidazo tanto en defensa como en ataque. Katy, todo teu. Sí, moitas grazas, Alberto. Sí, estou aquí con Carlos Redondo. Carlos, primeiro de todo, noraboa, e segundo, acábame de dicir, Alberto, que te bautizaron como asesino silencioso, porque andabas por aí e cando había que atacar ti estabas aí en primeira plana. Bueno, primeiro de todo, moitas grazas. Pois sí, foi un partido bo de todo o equipo en xeral. Pois agora, mañá, a gañar a por todas, ao sector. Nada, resumiu a entrevista aquí en 30 segundos, ni minuto e medio me deixou. Carlos, que xa non me deixa nada máis que preguntarte, rapaz, que isto é... Nada, contamos un pouquiño. O principio do encontro, a verdade é que o Culleredo un 6-6 conseguistedes, pero chegado o minuto 13, rompechedes, empezastedes a romper o partido, o encontro aí, superando no marcador, e a segunda metade foi un +6, +8. Sí, sabíamos que o Culleredo era un gran equipo, que sempre ten ganas de máis, e pois saiu máis enchufado que nós, pero despois, pois no minuto 13, como ben dixeches, pois pasamos por diante e pois así mantivemos o partido ao longo do encontro. Carlos, agora se enfrentan o Pizzería Barato Luceros e o Balonmán Chapela, que para recordar a veces cóstame. Que rival te gustaría encontrarte mañán? A ver, son dous moi grandes equipos. Perdimos cos dous un encontro na Liga. A ver, me cae, teño máis amigos no Chapela porque son compañeiros miños no Beba de balonmán, pero no Luceros tamén teño boas amizades, pois que gaño o mellor.
Pois moi ben, Carlos. Noraboa de novo e vai disfrutar de novo co teu epicubo. Graciñas, Carlos. Bueno, sí, Carlos acaba de mencionar o balonmán praia, xa non queda nada tamén para que comece. Bueno, nada, falando de comezar agora segunda semifinal, neste caso cadete masculina nesta Final Four, que enfrontará os equipos Pizzería Barato Luceros e Balonmán Chapela. Voltamos nun anaquiño.